Encargado quen é hoxe? Nico. A ver, dinos ti, que pasa hoxe? Que hai protagonista. Hai protagonista? Por fin, esta semana sí. Quen é? Gael. Gael. Que toca facer? Que toca facer? Que hai que facer? Claro, porque... Ah, pensei que non o sabías, como é a primeira vez que eres protagonista, non? Ah, pero sabes o que hai que facer? Non sabes? A ver, un protagonista. Quen foi protagonista? A ver, Ángel. Ángel que está ao lado. Que é o primeiro que ten que facer o protagonista? Oye, as cousas de pai. E as cousas quen as ten? Francisco? Donde están, Gael? Ese bolsón. Serás... Axudareiche a collelo, non? Vamos. Non lo va a dar porque está moi alto. Jesús, mira que bonito é. Pois veña, contenos. O primeiro que iba a ser, claro. Que iba a ser? Claro, ti como eres do Madrid, por eso che gusta o fútbol, non? Non. Que nos contas dese balón? De Tapia. De? De Tapia. É de Tapia? Si, trouxéchelo de Asturias. Ah, claro, explica yo que é Tapia, que eles non saben. Asturias. É un sitio que hai en Asturias, e eso, Tapia que é un bosque, é un garaxe. É un pueblo. Vamos a ver, que o diga, que é? Un pueblo. Con moitas casas ou con poucas? Con muchas. Entón, é unha cidade grande ou é un pobo pequeno? Una ciudad. É unha cidade. E quen se dou en Tapia? El abuelo. O abuelo, que está en Tapia. Ah, tamén é futbolista o abuelo. Tamén é futbolista. E que era? De que xogaba? Dianteiro, porteiro, centro... Acordaste de que xogaba? Defensa. A ver... Defensa. Era defensa, defendía ben. Oh. Tamén era barrera. Ti de que xogas? Ti de que xogas o fútbol? De delantero. Delantero. El árbol. O álbum de que... A ver, de que ese álbum? De que? De fútbol. En que página está o teu equipo favorito? El Barcelona. Sabes? ¿Quién es Messi? A ver que é o que quita de terceiro. Oh, e este? Una película. Esa película tamén la tengo. Pero, por Dios, escoitasevos máis a vos, que está aí lonxe que a Gael, que está aquí cerquiña. A Gael xa fala baixiño, pero que ainda por riba así con tanto barullo nada. Explícanos, Gael, que era? Una película de Cars. De Cars. E esa que película é? Porque hai varias de Cars, non? Que número é? La 2. E ese que é? Un equipo de fútbol? No. Como todo de fútbol, pensei que era o capitán, o porteiro. Quen está por aí, a ver? El abuelo Pepe. El abuelo Pepe. Ese é o abuelo futbolista, que está en Tapia. No. Non? Aquí la abuela Mari Carmen. La abuela Mari Carmen. Ajá, que máis? La abuela. Otra abuela de Tapia. Esta é a abuela de Tapia. E como se chama a abuela de Tapia? Pelusa. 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 Ah, que guai, Pelusa. Sabes por que lle chaman así? Non? Ah, pois podías preguntar, a ver. E o abuelo? Ricardo. Ricardo. Que é o abuelo, ese é o abuelo futbolista. Como se chama o abuelo futbolista? Ricardo. Ricardo. E outro abuelo non xoga ao fútbol? Non. E outro abuelo que fai? Este no. No, este abuelo que fai? Trabajar. Ah, traballa. E o futbolista tamén traballa, non? Hombre, claro. Nos estaba contando como se chama o seu papá e a súa mamá. Dinos. Cristóbal. Cristóbal é a mamá. No. Como que non? Es el papá. Ah, Cristóbal é o papá. Mamá. E mamá? Victoria. Victoria. Moi ben. E debaixo quedan aí dous galupíns. Quen son eses que están aí? Hugo y yo. Hugo? Y yo. Ai, vedes, este neno que se chama yo. Aquí está Hugo e aquí está yo. No. E como se chama yo? Gael. Gael.
Este é o Hugo que vai a vir o ano que ven para este cole? No, ven unha boa pandilla, Bueno, temos aquí a familia preparada. El traje de Shur. A ver, aquí unha bolsa dentro dunha bolsa. Vamos a ver que hai. Que é iso? Non escoitastes? Volve a decir. No, escoitade. Traje de Shur. De surf. Pero ti fas surf? Nunha tabla. E montas as olas. Oh, e non che dá medo? Traes ayer Pero onde fuches a praia? A que praia? a la de Tapia. Bueno, e había moitas olas. E entonces ti non puideches facer surf. Sí. Bueno, cando tes posto, como hai que lanzar a tabla para entrar nas olas? Como fas? Lanzarla. E como se fai? Así. Con esto poderías enseñarnos como se lanza a tabla de surf. A ver. Por aí veñen as olas, por este lado. Pois a ver, como fas? Así, e cando está aí, despois ti como te subes á tabla? Así. Hai que poñer así os pés. Bueno, claro. Que é iso? ¡Qué bonito! Armeria. ¡Qué bonito! Armeria de fútbol. ¡Qué bonito! Isto é unha bata de casa, un pixama, o traxe de fútbol. E este é o que pos ti ainda agora, claro. No, Xa non? yo tengo otro. E logo por que non pos este? Este es mi hermano. Que máis temos por aí? Un libro. Un libro. A ver de que é este libro. De Lobo Feroz. E un sobre. Aquí dentro creo que veñen as racións de empanada para merendar. No, que hai aí? Mi madriña cantos votos. Bueno, creo que vai a ser millor recoller a mesa. Sí, mete as fotos no sobre, poñemos o recanto e despois miramos as fotos. Bueno, quen se axuda a montar o recanto? Roy. Pero chamo fuerte. Roy. Bueno, pois a ver que recanto facemos. Porque parece un saco de fotos. En el jardín de mis abuelos con la tía Nanda. A ver, enséñalle. Coa tía Nanda. ¿Esto es un bar? E ese que aquí ou en Tapia? En Tapia. En Tapia. La abuela. A abuela, non lle digas. Ahora xa sabemos como se chama esta abuela, non? Esta é a abuela Pelusa, ¿verdad? De Tapia. Ajá. Hombre, porque tiene muchos pelos y rizón. Mi abuelo. De Tapia. O abuelo futbolista, que se chamaba? Acertaron. Sí, señor, que máis? En Canarias. Pero este non eres ti. No. Papá tamén fai surf. Sí. Bueno, unha familia de surfistas. Pero ahora pregunto, e como se di, surfista ou surfero? Surfista. Surfista, vale. Moi ben. Que máis? Quen está aí? Mamá. Yo y papá. Y papá le está dando un beso a mamá en la barriga porque está Hugo dentro. Ai, mirad en esta foto que Cristóbal lle está dando un bico na barriga a Victoria. Porque está... Que se chamaba... Hugo. A familia, pero eso é moito, non? Cantas... Gabriel, papá, José, Ricardo, David, la abuela, la tía Patri, la tía Nanda, Eloy, Hugo, mi mamá y yo. Mima, que familia tan grande. Esta é a familia de Tapia, ¿verdad? Sí. Moi ben. En una fiesta de Navidad en Santelis. En Santeles. Esta é coa outra abuela. Sí, Coa abuela de aquí. con Pilar. Con Pilar. Con Pilar. No, con esta abuela. No, esa non é Pelusa. La pelusa era de
E estás cos outros primos. Sí. Con Yago, con yo, la abuela, Hugo y Niño. Eso donde é? En Tapia, en la playa de Tapia. Na praia de Tapia. Aquí está el hoyo, aquí yo. Ajá. El del agua. Bueno, pero a surfear... No la traje la tabla. Pero nesa praia donde surfeas? Sí. En esa de aí? Sí, pero aí non se ve moitas olas. No tenía olas. Claro. Uy, casi se ve algunha ola. Nézaro. En Ézaro. Salimos a surfear. Tamén vas a surfear a Ézaro. E esa que levas é a túa tabla? Sí. No, tan grande. No, es la otra. A ver. Abraham, ¿dónde está? Fui ao baño porque querías de algo, Abraham. Que lle querías? Ai, querías... Bueno, pero despois, cando el veña do baño, cando este gali colocadas, enseñas así, vale? Ay, este casi me llega toda. Pois ten cuidado que está a punto. Hola, chica lengua siempre se me va Sí, porque te está molestando, que estórbache para falar, a ver, enséñanos. merendando. Abre ben así. Acá A ti tamén se te move un dente? Cal. Y vino el rato Pérez y se lo llevó. me mueven los dientes. 2. E caeuche algún xa ou son os primeiros? No, no se me cayó el diente. Son os primeiros. Estás nervioso? Estás nervioso? Sí, por qué? El rato Pero non che dá medo que se che callan os dentes, non? No. patio. Cuando hay con Pablo. Ajá. En que patio é? En nuestra casa. Aquí, na estrada. No patio da casa da estrada. Tamén iba a Santelis e tamén iba a Tapia. Mi mami. E vos acordadevos de cantos sitios, En el cumpleaños. De quen? Mío. Oh, cantos anos? 5. Hai 5 velas aí. Sí. Eso foi o ano pasado, logo. Sí. 1, 2, 3, 4 y 5. Guau. O próximo cantas velas vai a ter? 6. Ni se che ocurre, Ala como locos que van aí os dous. Mira. Yo y yo. Yo no. Roy, sí. A ver. Roy y Gael. ¿Y los cascos? Los cascos no tengo. ¡Oh! Sí, porque tiene rodines. Pero ibas desa moita velocidade? Sin casco. ¿A 40 velocidad o a 50? O a 43. A ver si Isabela canto iba. O a 90. A canto ibas? A 93. Como vas a ir a 93 sin cascos? Que sea a última vez, Como te volva a ver eu, verás. Eloy, Gabriel, David y yo. Que a última foto, quen está aí? Yo y Lucas. A ver. E están moi tristes? No, No, que pasou aí? sonriente. A ver. Por que estades tan contentos? Porque tenemos un helado. Pero hai helados que dan ganas de rir. Sí. Ay, ¿quieres el disfraz de Barça? Disfraz. Otra. Bueno, mira, temos un problema. Mi madriña, ti mira cantas fotos. Esto non sei se nos caberá ali. Podíamos intentar ordenalas de alguna forma. Por exemplo, as que son máis importantes, que esas hai que poñelas seguro, para ti cales son as máis importantes? Ninguna. Como que ninguna? A ver, hai unhas que escólleme 5 que son as máis importantes para ti, as que máis te gustan. Esa, pois dame, que as máis importantes as vou poñer por aquí. Outra que sexa moi importante, a de Roy. Cal máis? Ai, a do sur. Van 3. Co teu irmán? No, es Eloy. 4. E queda a última. Cal é a última que che guste máis?
5, moi ben. Estas son as máis importantes. Ahora, cólleme as fotos donde salen máis da túa familia para coñecelos a todos. Donde está? Hombre, dame. As da familia, esta. A da comida. Ninguna máis. E ahora, donde están os que máis queres? Cales son os que máis queres? Con Lucas. E aquí? Con quen aquí? Con Noah, Ajá. con E agora, dame, por favor... E aquí co teu irmán, que o queres moito, claro. E agora me das os que máis che coidan. Quenes son os que máis che coidan? papá, Papá mamá. e mamá. Bueno, a ver, solo temos que buscar sitio por aí para todas, a ver, pero estas hai que poñelas as primeiras, verdade?